visto, fixo que Montero pasara a historia máis como un personaxe do catequismo que como un político do dereito. A súa vinculación política da cidade de Santiago iniciara realmente no 1871, cando o seu irmán, José, que era o irmán maior, conseguira ser nomeado deputado por o distrito de Santiago. Esta representación do distrito, José, acabou unha ata o ano 73, pero Montero Ríos fora xa nomeado deputado por Pontevedra no ano 1869, Eugenio. E a partir de aquí, el tibera moitísimo protagonismo na redacción da primeira Constitución Democrática do Estado Español, a Constitución do 68. E este protagonismo na Constitución, na redacción da Constitución, levou-no a ser nomeado primeiro subsecretario e despois ministro de Gracia e Justicia na época do sexenio. E foi aquí, neste período, neste momento, cando se deu a coñecer como un gran político do dereito, porque foi o redactor de leyes realmente revolucionarias para a época que o levaron a un enfrentamento directo coa Iglesia, e estou falando de leyes como a Lei de Matrimonio Civil e a Lei de Registro Civil, entre outras. É dicir, este señor, que era católico practicante, no ano 1870, quitoulle á Iglesia o monopolio de levar a cabo o registro dos nacidos, dos difuntos e os matrimonios. Algo que lle sendo bastante mal ao mundo clerical. Foi realmente revolucionario, como respecto ao que estamos en Europa, porque estamos falando de España, que con respecto a Europa, pois, o liberalismo ainda tiña un pouco de retraso, pero Montero Ríos era unha persona que miraba o dereito internacional, recoñecía que a sociedade civil tiña que separarse da sociedade clerical e que non se podía misturar as creencias privadas co desenvolvemento do dereito civil. Cando inicia a Primeira República, el retírase, non acepta o régimen republicano. Ele era monárquico, pero era antirrepublicano. E vou explicar un poquinho por qué, se pode explicar. A ver, este señor, cando participou na revolución do sexenio, na etapa do sexenio revolucionario, el apoyou a candidatura de Amadeu de Saboya para monarca de España. Non quería un Borbón, porque consideraba que a etapa do 19, que foi realmente convulsa, un pouco exemplificada na figura de Isabel II, levaba a que se se nomease un Borbón iba a estar na mesma situación de auténtica revolución e non revolución. Entón, el dicía que había que poñer alguén de fora. E foi un dos grandes defensores da candidatura de Amadeu de Saboya. De feito, cando se proclama a Primeira República e Amadeu de Saboya se vai ao exilio, vai a Italia vía Portugal, Montero Ríos acompañou unha ata Portugal. E, curiosamente, Amadeu de Saboya era o padriño da filla máis bella de Montero Ríos, de María Vitoria, a muller de García Prieto. Era unha relación personal, realmente. Unha vez que o monarca se foi para Italia, seguía mantendo certo contacto epistolar, pero, bueno, todo eso destruíuse como un partido. Bueno, el retirouse cando se colgaba a Primeira República, non acepta o régimen republicano, pero tampouco aceptaba os Borbóns. Dedícase á abogacía, que é onde se considera que fixou a fortuna, e chega á etapa da restauración. El tampouco aceptaba os Borbóns e tampouco se adhire á monarquía de Alfonso XII. Que acontece? Montero era unha persona moi inteligente, con unha gran capacidade de traballo e que tiña moitísima ambición de poder. Era moi soberbio, non sei se me podo dicir isto, pero creo que estou na situación de decido. Era realmente soberbio e tiña moitísima ambición de poder. E recoñeceu que o régimen da restauración iba para algo, que se creía, metas su política, tiña que aceptarlo, acabou aceptando o régimen da restauración, aceptando a Alfonso XII, e intenta volverse a meter na política. Inicia como diputado por acumulación no ano 1881, repite no ano 1884 e a partir do ano 1886 xa é diputado por Santiago de Compostela. E é realmente cando se bautiza Santiago con nome de Montero Ríos, por decirlo así. Unha vez que la carga a representación do distrito no ano 1886 xa na presencia de María Cristina, é diputado ata o ano 1889, cando pasa a ser senador vitalicio, e entón xa non pode ser diputado. Que fai? Coloca a un xerro ao frente do distrito de Santiago, que foi Benito Calderón Ozores. Este señor, Benito Calderón, morreu moi novo, curiosamente morreu no ano seguinte, no ano 1892, e entón, o que fai Montero é colocar outro xerro no sitio de Montero Ríos ao frente do distrito de Santiago, que foi Manuel García Prieto.
García Prieto detenta o distrito de Santiago a representación ata o ano 1912 porque ofrecen de ser tamén senador vitalicio e ademais adquiría un marquesado, que era o marquesado de Alcebas, un título que lle daban pola súa polo seu papel de sentado na campaña do RIF, e entón non podía ser diputado. García Prieto foi diputado de Santiago ata o ano 12, e o que fan despois é colocar un fillo con sanguíneo, neste caso, de Montero Ríos, que foi Eugenio Montero Villegas, que detentou a representación do distrito ata o ano 17. No ano 17, Eugenio Montero Villegas morre, e colocan a un monterista de terceira xeración, é dicir, un xerro de García Prieto, neto político de Montero Ríos, que foi Manuel Sáez de Vicuña, que foi diputado de Santiago ata o ano 19. A partir do ano 19, os monteristas perden a representación do distrito, porque pasa máis de Cotarelo a Lledó. Bueno, o dominio do monterismo non só se circunscribe ao distrito de Compostela, senón que chega incluso ao goberno local e ao goberno da universidade. Bueno, esta é unha imaxe de Montero Ríos que non se coñecen. Este cadro é de Sorolla, curiosamente, do ano 1912, que o conserva un bisneto de Montero Ríos en Madrid. Ten apogado na súa casa, está catalogado, pero non aparece nos libros de arte, porque, en teoría, non dá autorización para que aparezca. Bueno, eu conseguí que mandar unha fotografía e escaneella, non? Ben, este é un caso dos alcaldes de Santiago e a condición política que tiñan entre 1877 e 1905. Vamos a ver, o régimen da restauración foi un régimen instaurado e definido sobre todo polos conservadores, por cambio do Castillo, entón, se se fijan vostedes, os primeiros anos, os anos están detentados por un conservador. Que acontece? A partir do ano 81 presentase un independiente, que realmente era constitucional, que foi Felipe Luterno de la Peña, e é aí cando os monteristas comenzan a meterse na política do concello. No ano 85, de forma moi interesada, os monteristas que estaban adscritos ao Partido Liberal pactan cos conservadores para ir en coalición e forman que ese esperpento que se chama coalición fulgo-conservadora. É bastante difícil de entender, pero nesa época entendíase todo e todo era posible e todo era posible. Entón, a partir de aí, os monteristas realmente instauranse no poder local e desde o ano 87 teñen o monopolio do concello. Vale? Ramón Sanjurjo Pardiñas foi íntimo da familia Montero Ríos, foi alcalde de Santiago por un período de tempo largo, dentro do 87 ata 91 e despois dentro do 95 ata 99, e no medio estiveron Cleto Troncoso e Lino Torres Sánchez Somoza, que eran xente tamén moi relacionada con o mundo académico e a universidade. Todos eles eran monteristas e dominaron, o seu incluso, o Concello de Santiago. Vale. De feito, foi bastante positiva a posición desta xente no Concello para que as obras que promocionou Montero de Madrid tivesen certa xividade nos momentos de paralización por problemas de expropiación e demais. Montero Ríos non só dominou a nivel de distrito e a nivel local, sino tamén a nivel do goberno da universidade. Bueno, aí hai un erro, porque o título tiña que ser rector da Universidade de Santiago entre 1868 e 1921. Vale? Aí hai un erro. E a condición ideolóxica. Bueno, se se fixan, os liberais están tildados, e iso aparece na documentación, ca coletilla de monteristas, o primeiro deles, que é o seu propio irmán, o seu rector tamén da Universidade de Santiago, e a partir de aí os liberais que se sucederon no rectorado eran monteristas. Os conservadores que se deron, que foi curiosamente pues, Jacobo Gil Villanueva, Francisco Romero Blanco e despois novo Francisco Romero Blanco, Jacobo Gil Villanueva, naman, foron un momento nos cales os conservadores tiñan moitísimo poder en Madrid e foron quen de colocar realmente ante o rectorado de Santiago xente no conservador. Que, por certo, non lle sentara nada ben o señor Montero Ríos e daba lle toques os seus acólitos aquí dicindolle por su culpa, me ha metido un conservador. Bueno, ademais do rectorado, a Constitución do ano 1876 permitía o que se chamaban os senadores pola universidade e senadores pola sociedades económicas, unha realidade que hoxe non existe, evidentemente, e dentro deste grupo, Montero Ríos tamén colocaba os seus adictos. Cando estaban os liberais no poder, tiña, colocaba como senador pola Universidade de Santiago, a xente da súa plataforma, non? O seu irmán, José, foi senador pola Universidade entre 81 e 87, e despois están aí o señor Maximino Teijeiro, por exemplo, que tamén chega fora rector, vale?
Y luego te desacreto troncoso, pero bueno, en la figura anterior, se hemos fijado, desacreto troncoso, Lino Torres, también llegaron a ser alcaldes en su momento. Es decir, que a xente, con entrevista de Santiago, íbase turnando entre o concello, o rectorado e a xantilla da universidade. Eran sempre os mismos que se repartían un poquinho o pastel. Ben. E chegamos así a falar un pouco do pazo de Loizán. A pesar de que moitos dos representantes do liberalismo durante o último cuarto do século XIX renunciaban a ter un título nobiliario, de feito, o rei, Alfonso XIII, ofreceu a Sagasta un título nobiliario e Sagasta renunciou a él, tamén lle ofreceu unha Montero e renunciou a él e as condecoracións que tiña Montero Ríos cando faleceu devolveu unha de xa unha carta escrita a cada rei dicindo que todas as condecoracións que fora agraciado non lle pertencían xa de morto. Esta xente ata certo punto pecou de altiveza e tiñan auténticas residencias palacianas para vivir ou, sobre todo, para pasar as súas épocas de descanso de verano. A provincia de Pontevedra era o tipo privilexio de albergar unha parte destas residencias, estaba, por exemplo, a propiedade dos Echegaray, a casa ou a propiedade dos Ries Canfaeira ou o Castillo de Mos, como lles dicen, e Montero Ríos tiña o Palacio de Loizán, que ainda existe a día de hoxe. Bueno, o Palacio de Loizán foi comprado por Montero Ríos nos anos 60-70 do século XIX, viña xa do século XII, era unha granxa, e Montero Ríos era un señor que lle gustaba moitísimo o arte. De feito, os arquitectos que diseñaron, por exemplo, pois a Facultade de Medicina, a Escola de Veterinaria, eran escollidos por él, que buscaba os mellores para que realmente viñan aquí a sacar a traballar, e contratou franceses, se se fixan, parece un palacio francés, ten unha cuberta mansardada. Contratou franceses, arquitectos franceses, para que remodelaran a antiga granxa de Loizán e a convertir en un auténtico palacio francés do século XIX. Bueno, é unha maravilla de obra de arte, no sentido de que ornamentalmente existen cousas moi curiosas, pero o palacio necesita unha restauración que a día de hoxe creo que ainda non existe, é unha restauración que evidentemente sería carísima, pero o palacio está intacto, o único problema é que comeza a ser a ter certas problemas de goteiras e demás. Bueno, esta é unha vista máis actual, desde fora. Esta é a entrada principal, a escalinata, e abaixo está a cripta onde Montero Ríos foi enterrado. Era unha persoa realmente excéntrica, diseñou a súa tumba. Montero Ríos era moi pequeninho, debía pedir un 58, 56, e diseñou a tumba a medida. O sea, que hai que ter tamén ganas. Era un hipocondríaco, e aquí na cripta fixaron un panteón familiar, e él, a tumba que presidía o panteón era a tumba dele. Bueno, cando venderon o palacio, o pazo, a diputación, a familia, bueno, os familiares foron quitados de aquí e están enterrados no cementerio da parroquia de San Pedro de Loizán. Esta é outra vista. Detalles. As vitreiras son originales da época e teñen as iniciais de Eugenio e Avelina, que era a súa señora. Bueno, por Loizán pasaron todos os alcaldes, concelleiros, diputados do grupo ou da plataforma política monterista durante moito tempo. E Loizán foi visitado pola familia real española, foi visitado por amigos políticos como Moret, como Martínez del Campo e Inongo, etc. E o punto xeográfico de Loizán era un punto moi comentado e moi coñecido na política central de Madrid. De feito, segundo a prensa do momento, Loizán era un nombre familiar para todos os españoles que leían periódicos e se interesan en la marcha de los negocios del Estado, porque alcaldes, concelleiros, representantes de centros económicos e comerciales pasaban por aquí solicitando a Montero todo tipo de favores desde Madrid, e iso levou a que fose tildado con nombre de San Pedro de Loizán, porque tiña las llaves de las dispensas e de la despensa. Bueno, había auténticas procesións que se organizaban, de que hubo moitas procesións de concellos que foron a Loizán pedindolle por certas prendas e favores. Ben, isto levou a que se detese dous alcumes a Montero Ríos, chamábaselle o Santón e chamábaselle tamén o Cuco de Loizán. Bueno, hoxe Loizán é o Centro de Investigaciones Ambientales e Forestales e pertence á Consellería de Medio Ambiente. Bueno, que queda de todo isto? Que queda de todo isto, o sea, a memoria de Montero en Santiago? Bueno, Montero Ríos
fale escena no 1914, en un ano onde xa estamos na etapa final da restauración, o sistema clientelar comeza a tambalearse, aparecen novos movimentos sociales, o movimento obreiro, republicano, sagrarista, o movimento regionalista, que xa no século XIX, comezan a criticar toda esta política clientelar e, evidentemente, comeza a aparecer o que se pode chamar o antimonterismo en Compostela. No? Montero foi unha persona moi respetada por todo o que dera e trouxera a Santiago, pero chegou un momento en que acabou sendo o monterismo unha pura corrupción, é dicir, como sucedeu no resto do Estado, que, bueno, chegaron a facer auténticas barbaridades para acabar o poder, non, que tiraran os anos precedentes. Sin embargo, tamén é certo que unha vez que el falece, empezan a aparecer as primeiras iniciativas de como se pode perpetuar a memoria de Montero na cidade de Santiago e, a pesar de que había xente que estaba en contra, porque consideraban que, bueno, que era algo que, vine, que era do pasado xa e que non había que perpetuarlo, si houve unha gran maioría da sociedade que dixo que había que agradecerle de alguna maneira, e iso está recollido na prensa, todo o que legara a cidade. Non? Bueno, houve varias iniciativas para perpetuar a súa memoria. Unha delas foi a que presentou en o ano 11 Salvador Carrizo de León, que naquele momento era alcalde de Santiago, dicindo que había que facer que o convento de San Agustín, que estaba en ruínas e que iba a ser demolido, e dicía que o que había que facer era construir un grupo escolar que levara o nome de Montero Ríos, porque fixaron un moito polo mundo da universidade e do mundo académico. Non? Ese solar onde está hoxe a Escola de Artes e Oficios, a antiga Escola de Artes e Oficios, era un solar do Estado, e no ano 1885-86 Montero Ríos conseguiu que o Estado donase o solar ao Concello para que se construíra a Escola de Artes e Oficios. Outra iniciativa, bueno, a iniciativa non chegou ao fin, e ao final non se fixo o grupo escolar, non? Un pouco porque non había cartos. Bueno, outra iniciativa que intentouse levar a cabo, pero que non se chegou a chegar ao fin, foi mercar a casa na que nacera Montero Ríos. Bueno, esta é unha imaxe do señor Montero Ríos e a súa muller, a Avelina, Montero Villegas, no ano 1912, é unha fotografía de Pintos, porque no ano 12 celebraron o Urizán as bodas de ouro e foi un auténtico acto social. Houve xente de Madrid e de todas partes de España, pintados moitos deles de caciques, no? Ministros, os presidentes de goberno, que viñeron á celebración das bodas de ouro. Esta é a casa de Montero Ríos, que seguramente todos vostedes a coñecen, que está na Rúa de Sarnís, se chama casa privada, está restaurada, houve a iniciativa de comprar a casa e facer tamén ali unha pequena escola, pero isto tampouco chegou ao fin porque non había cartos. Non? O que si se fixo foi colocar unha placa, o Centro Galego de Madrid, colocou unha placa que en teoría iba a ser colocada no ano 13, pero por cuestión de cartos e demais, tuvose que colocar no ano 14 e colocouse demais despois de morto Montero Ríos, faleceu en maio e isto colocouse en outubro. En esta casa nació don Rogelio Montero Ríos, gran patricio español y amante de Galicia, el Centro Gallego de Madrid, 1 de octubre de 1914. Ben, outras iniciativas que xa era precedente, o retrato que hai no Concello, que é de Martínez Cubells, non sei se coñecen, un retrato bastante bonito, que é un óleo sobre lenzo, que iso foi comprado no 1800, foi na carne no 1897. Hai outro retrato que se fixo para perpetuar a memoria de Montero, que está na Sociedade Económica de do País, que fixo Tenellera, que era o mestre. E logo hai un mito que está colocado na Facultad de Historia, que foi colocado na Rotrece, pero sobre todo, o que máis perpetúa a memoria de Montero Ríos foi a erección dunha estatua, que todos vostedes saben onde está, supoño, non? Pregunta para dicir, vai, saber. A ver, a idea do monumento nacera xa no ano 5, cando Montero foi presidente do goberno, pero dentro do Concello, o alcalde de Galino Torre, naquel momento, dixo que, bueno, todos os presidentes do goberno, que é o noso prócer para excelencia, o noso protector, que non recorre un monumento. Parece ser que o propio señor Montero dixo que era o cuidado que non era que era moitos anos de vida e bastante lamentable que me fagas un monumento agora, non? Entón, bueno, quedou todo así un poquinho aparcado, e retoma sacralmente no ano 12, cando hai a celebración das bodas de ouro e cando se comeza xa a falar de que si se lle facer un monumento a Montero, e no ano 14, cando falece, hai unha reunión, pois, reúnse con presencia os membros do Concello de Santiago e deciden levar a cabo a idea do monumento. Nese ano, no ano 14, estaba o alcalde Manco Rivero,
y fue realmente un gran defensor de la idea del arcado monumento. Nombró César en ese momento a Benlliure, Mariano Benlliure, como autor de la obra. Y hay una razón, que, bueno, la razón no sabe por qué, fue Blanco Rivero que escogió el autor, pero ninguém le protestó al respecto. Benlliure viniera a Santiago a hacer una visita, encontrarse con el catedrático de medicina Blanco Rivero, y Blanco Rivero parece que le dijera que íbamos a hacerlo en un momento a Monte los Ríos, y entonces Benlliure le dijo, ah, pues está bueno. Benlliure se encargara de hacer un monumento funerario de Sagasta, que pareciera mano 5 y un monumento funerario era funcionó 3, y un monumento funerario era mano 5. Entonces fue así un poco como quedó ese pacto de que sería Benlliure el encargado de hacer un monumento, y Benlliure fue el que finalmente fichó a estatua de Monte los Ríos. Bueno, durante el verano del año 14, Benlliure visitó Santiago de nuevo para saber dónde iba a ser colocado su monumento, y parece ser que después de visitar varias plazas, entre ellas la plaza del Tugurán, dijo, no, el monumento de los Ríos tiene que ir en la plaza del Obradoiro. Bueno, a partir de ahí, cuando se los puede imaginar, a polémica no se montó, porque de partidarios y detractores de que Montero estuviese presidiendo a la plaza del Obradoiro. Bueno, la polémica fue bastante fuerte, de tal manera que la propia viuda mandó una carta al concello pidiendo de favor que se esqueciesen del tema del monumento, porque era vergonzoso el circo que estaba montando, y eso está escrito, porque la carta conservase. Bueno, el concello pidió disculpas a la viuda, dijo que el monumento iba adiante, que iba adiante, y que no se preocupase, que intentarían, bueno, pues, mandar esa imagen, ¿no? La polémica está resolvida en todo momento. Detrás de esa polémica de detractores y defensores de la ubicación del monumento allí, un poco haciendo referencia a que era una plaza paradigmática del arte español, donde tenía una fachada barroca, una fachada renacentista, una neoclásica y una al hospital que tiene elementos góticos, que era un poco lamentable que se pusiese allí una estatua, ¿no? Bien, detrás de toda esta polémica, porque había eran realmente defensores y detractores de los monteristas, y fue realmente como se realizaron. Bueno, la cuestión llegó a que el concello decidió ponerse en contacto con la Academia de San Fernando de Madrid para que dictase un certificado referido al tema, y mandó un certificado diciendo que el monumento podía se colocar perfectamente en la plaza de Obradoiro porque no superaba los 6 metros y que por lo tanto no rompía en ningún momento a vista panorámica la plaza. Bien, bueno, la polémica continuó y el día 30 de julio de 1916, Montero Ríos, el día antiguo después de morzo, ahí una día antes de la declaración de Santiago, es decir, aquel que litigara tantísimo que la Iglesia para promulgar leyes como el matrimonio civil o el registro civil, no han detectado 6 y que los caciques estaban un poco apartados de lado, muy defenestrados, él seguía estando ahí presidiendo a Plaza de Obradoiro. Bueno, yo, hablando con el presidente de Santiago, decía que Montero Ríos tenía que estar a Plaza de Obradoiro. Para mí, ustedes son Santiago, pero me dicen que sí. Yo creo que estaba un poquillo de más, no me de medio de Obradoiro. Pero bueno, para opiniones, con todos nuestros, ¿no? Lo que pasa es que no debe tener absolutamente nada a mí. Bueno, la polémica después de la inauguración del monumento continuó y una de las personas que más hizo referencia de forma muy sarcástica fue Castelar, ¿no? No sé si lo hizo. Bueno, esta es una vista de la plaza de Obradoiro, mirando cada edificio neoclásico de Rajoy. Este es otra en un acto institucional. Bueno, esta fotografía es bastante mala, pero es la única que hay donde se ve realmente a la estatua mirando cada catedral, a la de la inauguración. Y esta es una de las caricaturas, curiosamente esta fue publicada en el diario El Sol, que es un diario dedicado estatal, en abril de 1908, donde la estatua justificase ante un paisano diciendo que yo no quería, pero empeñóse Benlliure. Benlliure dijo que tenía que ser atado. Bueno, ya no año anterior, no año 17, en septiembre, Castelao publicara también una viñeta en la nuestra tierra, bueno, no se le ni ven, pero di Podemos menos leve, a plaza y grande, pero movimiento y vengativo. Si tuviera que colocarse en él toda la familia, porque Montero fuera muy conocido por la sujeta de nepotismo, es decir, colocó a todos los miembros de su familia, a menos que por haber, incluso aquellos que ni siquiera valían para la política
porque dentro dos seus tipo 4 fillos varóns e 4 mulleres, dos fillos varóns houve dous deles que casi mellor que non se hubiesen dedicado a política porque foron parte ser nefastos, non? Pero bueno, eu colocou-nos a todos, intentou-nos colocar e ele foi un gran deportista, en que practica. Bueno, cando chega a ditadura de Primo de Rivera, todos os retratos e monumentos que facían referencia aos caciques precedentes foron barridos, foron eliminados, foron colocados no seu sitio pois, monumentos e retratos que da de adictos ao novo régimen, evidentemente. Sin embargo, a estatua de Montero conseguiu estar uns anos na Plaza do Obradoiro e foi trasladada no ano 28. E parece ser que incluso non sentara moi ben a xente de Santiago porque seguían mantendo esa memoria titular certo agradecemento cara a protección que lle dera a cidade e entón justificouse o traslado dicindo que molestaba para os actos institucionais e da cidadanía de Santiago, que molestaba o medio da plaza que podía ter unha certa lógica. Non? Bueno, esta é unha vista actual da estatua. Esta fotografía foi sacada no ano 4 antes, sabedes que no ano 6 Montero Rius apareceu por sorpresa na Praza do Obradoiro. Non se recordan? O día 9 de novembro do ano 2006, pola noite, solo a estatua, non o que está, a estatua de Montero Rius foi quitada e foi colocada no Obradoiro para facer unha remodelación do pedestal, non? Que ademais había detrás todo un movimento artístico que pretendía ver que reacción era a la sociedade que será cando vinha no Obradoiro. Esta é unha fotografía sacada de internet porque eu non estaba aquí en aquel momento onde se ve a Montero Rius no, a noite do 9 de novembro de 2006 no medio do Obradoiro. Bueno, isto sorprendeu a propios estranos porque en fin se agarraba un pouco este traslado. E, lamentablemente, a época do franquismo trouxe consigo unha deformación e unha transformación do que a nosa propia historia ou unha ocultación, se queren, do que foi a historia de España dende a Ilustración ata o 36. E, en parte, iso justifica que, hoxe en día, a xente pasa diante da estatua de Montero Rius sin recoñecer realmente que foi un dos liberais revolucionarios do século XIX, que foi un político de dereito por excelencia que promulgou leyes como a da Guardia Civil e non recoñecen tampouco, incluso, sobre todo a xente nova de Santiago, que foi un personaxe cacique, evidentemente, pero que convertiu a Santiago ao final do XIX nunha cidade moderna da época que se cadra de non ter sido por esa protección pois hoxe non se terían os edificios que se teñen, non? Bueno, esta é unha vista xa máis actual, é un pouco lamentable que a xente hoxe en día non recoñeza realmente a figura. Cando se fixo ese traslado, saía unha señora, non sei se era compostelana, na Voz de Galicia, dicindo «Ah, pero se non era de Franco, por que quitar?» Porque estábamos no medio da promulgación da Lei de Memoria Histórica, non? Entón, xente non entendía, e preguntaron a señora, «Mire, e usted sabe quen é esta?» Dixo, «No, pero non era de Franco, pa que quitar?» Un pouco esa desmemoria ven por o feito de que a nosa historia foi ocultada ou transformada de forma moi negativa durante a época franquista. Bueno, esta é un pouco a miña intervención sobre o aspecto político de Montero como político de dereito e aspecto personaxe, como personaxe, como personaxe do franquismo. Vostedes sabrán se cada unha anécdota máis que eu non son de Santiago e aí anécdotas destas que quedan de familia que tampouco coñeto. Pero bueno, se diga unha pregunta ou unha pregunta,